Ben, boa tarde, imos dar comezo ao acto e temos a sorte de ter un clima tamén diverso e entón a posición do sol dificulta ás veces a estadía. Moitas gracias por vir. Como sabedes, estamos nun momento histórico no que a necesidade do inmediato impide moitas das veces facernos visibles. Son precisos estes actos nos que é imprescindible pôr o corpo, vernos, sentirnos, abrazarnos. Saudamos a presencia de quen ven a título individual e de quen acode como representante de asociacións culturais e sociais, de asociacións de memoria histórica democrática, partidos, grupos políticos, sindicais, feministas, institucións, concelleiras, concelleiros, alcaldesas, alcaldes. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, o Condado e a Louriña conmemora hoxe o 25 aniversario da instalación do monumento de homenaxe ás persoas que sufriron represalias dende o golpe de Estado do 18 de xullo de 1936. Esa escultura de Silverio Rivas, tan chea de simboloxía, foi inaugurada nesta Alameda de Tui o 27 de xuño de 1999, nun acto multitudinario que reuniu a moitas persoas representativas da loita pola democracia. Con nós, o artista que fixo posible o monumento, o escultor Silverio Rivas. ¿Lo estamos un poco? Sí. Ahí. Buenas tardes a todos e a todas. Eu penso que xa estaba predestinado que eu fixera este monumento. Vou tentar de aclarar por que penso que debía ser así. Cando eu teña 5 anos, escoitaba na casa familiar e talleres de costura de miña nai os relatos dos paseados. Eso producíame moito medo. Pensar todo o que había pasado, ainda que a guerra xa quedaba moi lonxe, todo eso producía moito medo. Estes relatos, había unha muller, amiga de miña nai, que o seu mozo fora paseado. En esta época bastante oscura, gardo malos recordos desta aldea de Fontenla, lugar de Agallosa. Mais adiante a familia inteira trasladouse a Vigo na procura de mellores posibilidades para desenrolar o traballo de meu pai como ebanista. Fomos a parar nas casas baratas de San Roque. E ali as conversas da Guerra Civil xa desapareceron. Todos éramos novos en aquel nova barriada de San Roque, Casas Baratas. Non se falaba da guerra, nem se falaba de todos esos recordos que eu teño de pequeno. Aí comeza, empeza a historia miña para facer a escultura aos 5 anos en Fontenla. E despois en Vigo sigo o camiño porque eu vou á Escola de Artes e Oficios e matricúlome en dibuixo ornamental, dibuixo lineal e talla en pedra. A clase de talla en pedra impartía o escultor Camilo Nogueira. E ao final, eu acabei visitando con moita frecuencia o taller del no barrio de San Roque. Do Calvario, calle a rúa de San Roque. En este taller deslasquei unha peza que estaba rota en moitos anacos, cabezas, pernas. É algo así como un elemento mitolóxico con influencia quizá grega, que eu non sabía a onde pertenecía. Notábase que sofrira un evidente mal daño, porque estaba toda unha pedra, unha escultura de granito, pero moi maltratada. Mais adiante, supen que esta escultura pertenecía ao monumento aos mártires de Sobredo,
que fixera Camilo Nogueira no ano 32 e fora dinamitada polos sublevados no ano 36. Este era o segundo paso para que eu me encaminhara a facer este monumento. O terceiro é cando eu traslado o meu taller ao lugar de Regueiro en Paramos, Tui. Había mercado unhas ruínas que se prestaban ben para construir un taller e no 92 conseguín restauralas e empecé a traballar e vivir en un lugar de Regueiro en Paramos. Un día, no taller, apareceu un home que eu non coñecía e que veu sendo Antonio Lastres. Falaba en nome da Comisión pola Verdade do 36 e propuso de que eu fixera unha escultura en homenaxe aos represaliados. En principio non estaba moi claro o que íbamos a facer, nin tampouco onde se iba a colocar esa escultura. Simplemente había que facer algo, intentar de facer algo. Ao final, eu fixe unha serie de maquetas e, entre todos, chegamos ao consenso da que debía ser a ideal para reproducir levala a escala. Ainda cando empecé coas maquetas non se sabía onde se iba a instalarse. Mais adiante, xa conseguimos implicar o Concello de Tui e o seu alcalde, Fernández Rocha, eliximos que fora en esta alameda. Primeiro pensouse perto onde puxeraban a xente, en San Domingos, na parte lateral, pero ao final decidiuse que fora nesta parte máis lonxe para non ferir o patrimonio, decidiu colocarse en esta parte alta. A primeira escultura iba a ser en granito de Rosa Porreño, pero recordando as conversas da aldea de Pontareas, sempre lle chamaban os que foran fusilados os rojos. E entón eu pensei que había que incidir en eso. E desplaceime en unhas canteiras que hai en Bermello de Sallago, en Zamora, buscando un granito que xa conocía, xa había estado anteriormente na canteira, un granito vermello. O roxo tiña que ser o granito vermello. Da miña memoria, que quedou guardada da infancia, empezaron a aparecer imágenes do que fora os paseados, os fusilados. Eu miraba como unhas portas que se abrían para que salira alguén que levaban preso. Esas imaxes quedaron grabadas e despois imaginaba o que sería o muro ou a cuneta onde eran fusilados. Basándome na idea do muro ou a casa de onde a xente era sacada, imaginei un bloque de pedra donde extraía unha forma antropomórfica que representaba o paseado, o fusilado, o exiliado, e que daba o valeiro que correspondía, si en este caso podía ser a casa. A súa vez, pensei que esta escultura, o día de chuvia, podía ter como vaguas que van caendo, por eso o tallado desas láminas que parece un tellado dunha casa. Daría esa sensación. Tamén pensei que o granito vermello de Berrillo de Sallago ilumínase cando chove, e que sería o ideal para este monumento. A cuestión, cando xa a escultura quedou rematada, acadén coa convicción definitiva que o elexido para elevar este monumento era eu, porque se deron os pasos necesarios hasta chegar a concluir esa idea. Eu penso de que o gran medo que tiña acerca da creación de obra é que os heredeiros dos represaliados se sentiran representados co que eu fixera.
e a gran preocupación que todos os netos, os fillos, conseguiran dicir que esta obra representa-nos ben. Ao final, ese medo sempre está presente, pero eu penso que o tempo deu a confirmar de que a obra, ao final, é unha peza importante e que é moi respetuosa co entorno e que debe representar ben a todos esos que sufriron as consecuencias da barbarie da Guerra Civil. Penso que con isto queda xustificado que a Comisión do 36 decidira que eu fixera este monumento. Eu teño que darlle gracias a esta comisión por esa oportunidade de elaborar esta gran escultura. E tamén teño agora que agradecer ao Concello que se prestara para facer a pequena reforma que fixemos sobre a superficie da escultura para que adquirira outro carácter en este 25 anos de conmemoración. Bueno, pues eso, supoño que con isto que dicen é suficiente para explicar, primeiro, ese concepto desa figura que sale do bloque que finalmente se pon nun lateral como medio amenazante que vai cair, que representas a esos paseados que eu tiña grabado na mente e na que non os vin. Gracias a todos por escutarme. Boas tardes. Moitas grazas, Silverio. Queremos subliñar a importancia non só do monumento, un dos primeiros desas características na nosa terra, senón tamén da promotora do mesmo, a Comisión Cidadá pola Verdade do 36, pioneira a nivel galego nun momento no que as administracións non tiñan ningunha iniciativa con relación a este tema. A comisión constituíuse nunha convocatoria pública o 20 de novembro de 1996. Naceu así da man da propia sociedade que se organizaba para levar a cabo o seu proxecto. Realizáronse diversos actos de presentación nos municipios do Baixo Miño. Recadáronse cartos por medio de bonos e achegas, tanto privadas como públicas. Fíxose unha poxa de cadros doados por importantes artistas. O proxecto de baseamento foi feito desinteresadamente por o arquitecto José Antonio Quiroga. A placa que leva o monumento foi doada por Manolo Martínez e a súa grabación foi feita pola xenerosidade de Silverio Rivas. E ao fin, coa colaboración do Concello de Tui, pudimos conseguir o obxectivo. A partir desa data, o labor da comisión continuou como referente do movimento da memoria histórica. Organizou tamén xornadas de encontro e debate sobre diversos aspectos do tema, nalgúns anos coa sociedade Copos en Fondo de Goián ata 2010. Queremos agradecer ao Concello de Tui, que, como hai 25 anos, colaborou dun xeito imprescindible para que este acto fora posíbel. Escoitamos agora o seu máximo representante, o alcalde Enrique Cabaleiro. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Quero expresar a miña máis sinceira gratitude e falo ademais en nome da Corporación do Concello de Tui pola presencia de todos vos hoxe neste importante acto. Fai 25 anos, neste mesmo lugar, quen era membro e quen é membro da Comisión pola Verdade do 36, Bieito Alonso, na súa locución relataba o complexo que fora a organización deste evento e a materialización desta escultura. Falaba das dificultades sociais, políticas. Non podemos esquecer que a represión franquista foi especialmente cruel neste lugar e produciu unha fenda na sociedade civil tudense que posiblemente aínda perdure en menor medida, afortunadamente, pois, ata o día de hoxe. E, polo tanto, eu creo que é de xustiza recoñecer a aquelas persoas que constituíron aquela comisión, recoñecerlles o valor que tiveron en organizar este acto en memoria das persoas represaliadas polo franquismo. Persoas que dedicaron moitas horas do seu tempo e da súa vida e que, polo tanto,
arriscando incluso moitas veces a súa propia seguridade e o benestar seu e das súas familias, pois creo que merecen e quero que este acto sirva para iso tamén, o recoñecemento de todos e cada un de nós, especialmente, como non pode ser de outro xeito, dos representantes institucionais. Tamén, si cabe, naquela locución agradecía a dúas persoas o papel fundamental para que se celebrara aquel evento. Un deles a persoa que me precedeu no uso da palabra, Silverio Rivas, a quen lle reiteramos a gratitude polo seu compromiso, por entender que o arte tamén é compromiso ca sociedade civil. Silverio, que ademais pois foi galardoado no ano 20 como Premio Cidade de Tui, e polo tanto estamos inmensamente agradecidos, Silverio, por esa vida dedicada á arte e esa vida dedicada ao compromiso ca sociedade na que vives e a que pertences. E non me quería olvidar tamén doutra persoa, e de xustiza recoñecelo, a quen naquel momento era alcalde do Concello de Tui, Antonio Fernández Rocha. Entendo que tamén para él, e máis dentro do seu posicionamento político, non debía de ser doado pois asumir a celebración dun evento naquel momento. E a verdade é que temos que decir que foi políticamente moi valiente. E, polo tanto, nese senso, pois tamén nos marcou o camiño ás xeracións vindeiras, a todos aqueles que fomos sucedendo na institución municipal, de que o compromiso é algo ineludible e inequívoco que temos que ter os representantes públicos. E neste senso tamén quero anunciar que o amparo da Lei de Memoria Histórica, o Concello de Tui iniciou xa a tramitación para que 4 lugares moi sinalados, porque foron ademais tristes protagonistas desa represión franquista, pois sean declarados lugares de memoria. Un deles, evidentemente, vai a ser este. Outro lugar tamén pois vai a ser o edificio que albergaba os antigos xulgados, onde estivo a antiga cárcel, onde ali pois tamén sufriron moitos padecementos os represaliados franquistas. Outros lugares que tamén vai a ser declarado de memoria no Concello de Tui vai a ser a Baixada da Marina. E vai a ser a Baixada da Marina porque non podemos olvidar que, aínda que desgraciadamente a meirande parte dos militares se sumaron ao movemento golpista, tamén hubo militares que foron fieis á República. E nese destacamento, os membros dese destacamento da Marina foron todos fusilados. E, polo tanto, obviamente, tamén debemos recoñecerlles a lealdade que tiveron naquel momento e que antepuxeron, en todo caso, pois a súa dignidade por riba de calquera outra circunstancia. E, por último, tamén vamos a declarar lugar de memoria a Volta da Moura. Eu neste senso xe tamén quería ter un recordo para dúas persoas, para Marcos Besada, esa alcalde de Salcea de Caselas, e tamén para esa alcaldesa do Porriño, que desgraciadamente xa non está entre nós, Eva García de la Torre, porque sempre se comprometeron ca recuperación daquel lugar e sempre asumiron como seu o dignificar aquel ámbito. E, polo tanto, o Concello de Tui, como non pode ser outro xeito, tamén se vai a sumar a recuperar ese lugar para ser lugar de memoria. Crearemos un roteiro de memoria histórica e entendemos que debemos facer. Xa non só por honrar as persoas que foron represaliadas, senón tamén porque nestes momentos, donde nesta bella Europa empeza a prender unha vez máis o lume da intransixencia, pois entendemos que, máis que nunca, os poderes públicos debemos levar adiante cantas actuacións sexan posibles para evitar que se volvan a reproducir episodios que, aínda que parecen moi lonxanos e que nunca van a volver a pasar, desgraciadamente, pois a historia nos dice que, cando olvidamos o noso pasado, desgraciadamente volvemos a cometer os mesmos erros. E, polo tanto, pois, nese senso, si cabe, quería rematar asumindo o compromiso da institución municipal con esta noble causa. Non quería deixar de agradecer tamén a Comisión pola memoria do Baixo Miño, pola organización deste evento, a todas as persoas que van a participar por facelo posible e unha vez máis pois trasladarvos a nosa inmensa gratitude. Moitísimas gracias a todos e a todas. Ben, agradecemos a Enrique as súas palabras e tamén a todas as persoas que fixeron traballos necesarios
o persoal do Concello, tanto de obras como da biblioteca, o imprescindible equipo de son, equipo de grabación, e a Clara Pousa, Cristal Martínez e Cuqui Piñeiro, polo seu traballo nas distintas tarefas necesarias para realizar este acto e a exposición que temos na sala da antigua área panorámica agora Francisco Sánchez. Foi unha honra, un placer e un aprendizaxe traballar con elas. Grazas tamén a quen espallou e difundiu esta convocatoria, a todas as que estades hoxe aquí e as persoas que van intervir coa palabra ou coa música. Logo de constituída en Tui a Comisión pola Verdade do 36, espallamos un manifesto fundacional do que extraemos estas palabras. Empezaron os asesinatos irregulares. Os detidos eran postos en liberdade polo método de entregalo ás chamadas Brigadas del Amanecer, que os asesinaban en calquera cuneta. Outros eran sometidos a consellos de guerra sumarísimos e acusados de delitos inexistentes, como de rebelión militar. Os militares rebeldes acusaban de rebelión militar aos que se opoñían ao seu golpe, aos indiferentes, a calquera. Decretouse a responsabilidade dos que contribuíran á vitoria da Frente Popular nas eleccións de febreiro do 36. Calquera podía ser acusado. Esta represión non foi obra de elementos incontrolados, foi dirixida polos militares rebeldes que ostentaban un poder absoluto, foi executada por forzas da orde, falanxistas, alentada e estimulada pola Igrexa Católica e por moitos caciques que pola súa situación ou idade non participaban directamente nos crimes. Agora, con nós, as palabras de Cecilia Rimbaud. Boas tardes. Traio os 3 poemas que escollín para esta ocasión. Grazas. Vou comezar cun poema de Elena Villar Janeiro, escrito no Nadal do 74. Paxaros nos cómaros co pico axeado, e as azas xunguidas aos picos das silvas. Está pecho o día. Fume, fume, fume polos teitos da aldea sin lume. Os derradeiros zocos que cecais faga un vello van xurdir da mañá, do bruar dun pau seco. Peta, peta, peta nos osos da nebra, debullan as fabas os nenos na artesa. Pecho, pecho o día que a porta non pecha. Agora vou ler 2 poemas recollidos, en 2 poemarios diferentes de Claudio Rodríguez Fer. Este chámase A Cabeleira. Eu nacín nun país verde fisterra que vagou errante tras manadas de vacas. Incerto fillo son das tribus móviles que só se detiveron cando se lles acabou o mundo. Non teño outras raíces que as da espora, nen outra patria habito que a do vento. Síntome da estirpe daqueles povos nómadas que nunca se constituíron en estado. O noso espírito coñeceu o abismo e o sentido telúrico do entorno natural. A nosa historia é a dun pobo que perdeu o norde e se confundiu cos bois. Pero eu recuperei o norde no medio do naufraxo fluindo sensualmente da cabeleira da lúa. E a inmensa cabeleira é labirinto no que soamente falo a quen eu amo. No le hables directamente a mí. Vale. Este último poema, tamén de Claudio Rodríguez Fer, comeza así. Perseguíronos con saña, detivéronos con sevicia, torturáronos con sadismo, encarceráronos sen causa, xulgáronos sen xustiza, paseáronos sen piedade, así os mataron, e impuxeron o terror, e impuxeron a calumnia, e impuxeron a falsificación, e impuxeron a censura,
e impuxeron o silencio, e impuxeron o esquecemento. E así trataron de rematalos. Contra o exterminio atroz das súas vidas desfeitas e contra o esquecemento injusto do silencio cómplice, queremos manter para sempre viva a memoria galega das vítimas do fascismo, en solidariedade con todas as comunidades do mundo que padecesen calquera ditadura do terror. Porque como aquelas vítimas queremos liberdade para sempre, porque por aquelas vítimas para sempre queremos xustiza, porque a realidade é o desexo. Paz para sempre. Grazas. Moitas gracias, Ceci. Por que existen as comisións da memoria histórica? Para lembrar. Lembrar para aprender, para conmemorar, para ensinar, para reconstruir, para non ignorar a dor. O silencio é un arma de opresión. A memoria será nosa loita, por iso nunca imos esquecer. A Segunda República non debe de ser mitificada, pero hai que lembrar que supuso salientables avances na sociedade que deben ser recoñecidos e celebrados. A consecución do voto feminino, a construción de escolas, o gran labor das misións pedagóxicas que levaron a cultura a recunchos do mundo que non coñecían o teatro e o cinema, o fin da monarquía, a separación da Igrexa e o Estado. Déronse tamén os primeiros pasos, con lentitude e dificultade, no recoñecemento dos dereitos nacionais galegos, abrindo portas que levaban séculos pechadas e impulsando iniciativas que aínda tardarían moitos anos en consolidarse. Persoas democráticas, galeguistas, humanistas, socialistas, anarquistas, comunistas, ideas diversas e libres que pasaron, no tempo do silencio, a ser prohibidas, caladas, reprimidas. Agora, Cristal Méndez, a maga da voz, vai nos dirixir unhas palabras. E o brazo, as pernas inda van. Boa tarde. Non tendes unha pinza? Bueno, pois nada, non importa. Non. Está ben. O título deste poema que vos vou ler é Edera Helix. Trátase da edra común. Trátase dunha especie botánica con grande poder de resiliencia. Foi unha especie que sobreviviu dende o terciario, sobreviviu unha glaciación grazas ás aves que souberon transportala. Esta poesía está dedicada a moitas mulleres, creo que a todas. Está dedicada, en primeiro lugar, a nai do meu amigo Manolo Forcadela, que sufriu xunto con outras rapazas moi novas a represión brutal que tivo lugar en Forcadela, aquí no Baixo Miño. Foron rapadas, foron humilladas e non son capaz de describir nada máis. Despois delas veñen todas as outras mulleres rapadas. Despois das mulleres rapadas veñen as mulleres queimadas, violadas, expulsadas, vendidas. E para todas elas dediquei este poema que fala de cabelos que medran. E quero vos pedir a todes que me axudedes, porque este poema ten un retrouso. Gustaríame que recitarades comigo o retrouso cada vez que apareza despois da palabra entón. O que vou facer no comezo vai ser Primeiro vou ler un verso, vou repetides o verso, son 4 versos o retrouso. Confío en que, cara a fin, como imos repetir moitas veces, e por aquí vexo moitas caras moi acostumadas ás palabras e de la memorizar probablemente, así que iremos improvisando. O mellor ao final recitámola todes xuntes. Comeza así, Edera Helix. Un día veremos afondar a lama da lúa no brando segredo do río
E por fin, as nosas almas purgarán as malas babas e as palabras lordas que nos cuspían xunto ás balas, as cordas e os coitelos. E cando todos os matadores de colibrís e os seus capataces fiquen desterrados na poeira como artrópodos resecos, sen máis poder para seguir enzugando na ferida muda do noso medo. Entón, medrará vizosa a nosa melena, medrará vizosa a nosa melena, libre e ventureira, como espirais de hedra, como risada de nena. E cando a chuvia esmeralda limpe as memorias rotas e baixo un sol benéfico de fraternidade e respecto, se relate toda a verdade. Finalmente, volverán os soños arcoíris e as voces diamantinas e os beixos de froita fresca e os talar das sabas limpas no leito, porque entón medrará vizosa a nosa melena. Libre, ventureira, como espirais de hedra, como risada de nena. E xa exhalamos o silencio de todas as estrelas e cando todo de nós será por fin enteiro, fértil e sereno, entón medrará vizosa a nosa melena, libre e ventureira, como espirais de hedra, como risada de nena. Ataló, irmáns, nós, que fiamos longos anos de cordial paciencia e amenceres tenues, agachando saloucos entre as dobreces dos panos e na sombra acre das caixas de habanos e baixo a colcha crúa dos berces. Nós, que preservamos da gran desfeita a nota segreda na corda da medula e na frágil mina do lápis as palabras prohibidas: igualdade, xustiza, liberdade. Nós, que escribimos con limón a outra historia que sempre fora a nosa, agardaremos, pois entón medrará vizosa a nosa melena, libre e ventureira, como espirais de hedra, como risada de nena. E cando vexamos grelar os nosos cabelos pola espiral do tempo, imos nomear os sen nome, abríndolle regatos ao silencio, cantándolle mantras ao inferno e transmutando o salouco en canción, e a canción en palabra, e a palabra en camiño, e o camiño en materia, e a materia en presente. E entón xa medra vizosa a nosa melena, libre ventureira, como espirais de hedra, como risadas de nena. Xa medra vizosa a nosa melena, libre e ventureira, como espirais de hedra, como risada de nena. Xa medra vizosa a nosa melena, libre e ventureira, como espirais de hedra, como risada de nena. Moitas grazas. Grazas, Cristal. Esta memoria da que falamos é unha memoria colectiva. Unha memoria que non se chega navegando pola soidade dos nosos recordos, senón que se construe no acto de compartir historias e experiencias, de falar e, sobre todo, de saber escoitar. Crear unha rede de memoria colectiva que se fortalece en actos como o de hoxe é fundamental para asegurar a continuidade da loita. Se ti esqueces, estamos nós para recordar. Ademais de aplaudir a celebración de actos tan importantes como este, é necesario salientar a responsabilidade das institucións á hora de garantir o dereito á verdade, á xustiza e á reparación, de asegurar o coñecemento histórico veraz da devastación humana que supuso o franquismo. No relato dos acontecementos que seguen o 36,
Non tomar posición políticamente significa estar do lado do opresor. Non se pode ser imparcial, neutral ante a represión, ante a morte, ante a tortura, ante a violación e a persecución, porque o acto de desmemoria da represión franquista, o non contar ou contar a medias, silenciar as atrocidades, é tamén unha forma de represión, de violencia encuberta. Para as persoas nacidas tras a morte do dictador, estes actos de memoria colectiva son os que nos manteñen experta a nosa conciencia sobre o mundo que habitamos. Este tecido de recordos alleos enriquecido coa experiencia propia é o que nos permite recoñecer nos discursos de hoxe os perigosos ecos do pasado, o que nos guía nun camiño cara a un futuro en liberdade. Para que a loita avance, debemos camiñar da man, creando unha narrativa común, a voz da experiencia e a voz da esperanza, nun diálogo de aprendizaxe recíproca. A memoria é a ponte entre o pasado que fomos e o futuro que queremos construir. É agora tempo de Marga Doval, que vai a chegar as súas palabras. Bueno, xa perdín un minuto abrindo a botella. Ben, en primeiro lugar, agradezo poder estar aquí. Agradezo a existencia deste monumento, porque os monumentos falan. Os monumentos, e este monumento é pedra viva, pedra a que lle dá o sol, que se pon vermella. E os monumentos sei que nos poden mudar as vidas. E sei que, en concreto, este monumento mudou moito a vida nesta cidade. Máis do que pensamos. Quero agradecer, e non pode ser de outra maneira, a Comisión Cidadá pola Verdade do 36. Cando todo isto naceu, eu non vivía aquí. Estaba lonxe, estaba en Alemanha. E cando tiven razón e coñecemento de que isto pasaba, unha das primeiras cousas que fixen cando vin foi vir ver o monumento e quedei realmente impresionada. Ademais de quedar impresionada pola beleza do monumento e por toda esa simboloxía, ese dislocamento, esa desubicación na que vivía a propia cidade de Tui, que tiña que volver a resituarse, estaba un texto ben fermoso que dicía absolutamente todo e que, convidos a que lean ese texto que está ali ao pé. Dicía Silverio Rivas que el traballou cunha pedra que era do monumento de Sobredo. Hai moitísimas relacións entre Sobredo e este monumento. Os dous foron levantados por querenza do pobo, por suscripción popular. Polo tanto, hai unha liña que une o monumento de Sobredo as mans de Camilo Nogueira coas mans de Silverio. Hai unha liña que une o que significou Sobredo poñer en pé esa dor pola defensa da patria do traballo, da patria da xusticia, da patria do pan que se pedía e, sobre todo, da patria da terra, por poñela en relación co que pasou no 36, por poñela en relación con, por exemplo, persoas como Jaso, agrarista en Tui, morto e fusilado no 36. Hai, polo tanto, unha relación entre Sobredo e este monumento, entre Sobredo e a Alameda do terror, como lle chamou a pintora Maruxa Mallo a este lugar. E isto explicouno moi ben o historiador Bieito Alonso. Agradezo, polo tanto, a todas as persoas que fan posíbel este acto e a Asociación da Memoria Histórica do Baixo Miño, a Asociación da Memoria Histórica do Baixo Miño, do Condado, do Paradanta, o señor alcalde, a Silverio Rivas e a vos, amigos e amigas.
Esta mañá ocorreume algo que mudou toda a miña intención do que tiña que falar aquí, e é que estaba nun lugar que non vou dicir até o final, e a pregunta foi que se me perdía a min aquí nesta celebración hoxe pola tarde. Entón eu quedei un pouco impresionada porque a persoa que me preguntou isto naceu exactamente no ano 76. Entón iso explica moitas cousas, non? O que pasou no ano 76, que pasou despois da morte de Franco, que pasou nesa mal chamada transición, pois que hai persoas que non transitaron absolutamente nada. Esta persoa que falaba comigo, ademais, ten unha filla de 16 anos que vai facer segundo de bacharelato. Entón esta persoa transmitíame que non había que remexer. Por qué? Que nos interesaba? Entón eu díxenlle, podoche contestar con un tópico que se di sempre, para que isto non se volva a repetir. Entón contestoume, no, pero se isto non se vai repetir, isto é absurdo. Entón quero dicirlles que todo o que se está dicindo aquí até agora, para esta persoa non ten sentido, non vale para nada e non é necesario facelo. E é realmente cando che fan unha pregunta e estás vivindo o que estaba vivindo naqueles momentos, estaba realmente bastante impresionada. Eu contesteille, mira, a min pérdeseme moito ali e aquí, e a ti tamén, e pérdesenos moito a todos. Entón, eu vou falar desde este monte comunal en que se converteu a Alameda do Terror grazas, entre outras cousas, a ese monumento. El, esa persoa, díxome que sabía a súa historia. Sí, que sabía que, por exemplo, o seu bisavó estivera achantado na súa casa para que non o colleran e non o foran pasear, pero que non facía falta contar iso, para qué? Que isto non volvería a pasar, insistía, que non había que abrir feridas. Preguntoume se non había vellos nin vellas, que se me perdía aquí. O sea, eu non sei cando é a idade de ser vello ou vella, pero realmente é que o tema da memoria non é un tema de vellos nin de vellas. Insistíame por que tiña que estar eu aquí, que a memoria non é cousa da vellez, decíalle, e eu dicíalle, insistindo, é cousa, a memoria é cousa de tratar cando falta na mocidade, cando non foi transmitida. Pensei en todas as mulleres que me contaron a vosa historia, a miña historia. Pensei no regreso, por exemplo, de Ramona Jasso e da súa familia do seu autoexilio de Uruguai. Pensei no que tivo que sufrir Julián Jasso nunha cidade como Tui naquela altura e na súa mocidade. Pensei nas miñas primas que me transmitiron moito, nas primas do meu pai, a memoria en Pía, en Loliña, en Rita. E pensei todo iso hoxe que hai exactamente 88 anos que naceu meu pai. E pensei isto cando eu sempre tiña unha conversa con el que lle dicía, fíxate, naceches nun tui republicano e medraches nun tui fascista. E que diferente sería a miña vida, a túa, pero a miña tamén, por ese cambio, por esa mudanza. E iso era o que tamén lle dicía hoxe a esta persoa. Non? Dicíalle como a instrucción moral que escribiu a historia e mandou e ordenou vida e converteu as mulleres en menores de idade eternas, machacou a vida de todas e moito máis as dunhas vidas que as doutras, porque non é o mesmo ser a filla ou a muller dun garda civil que ser Evangelina Jasso, está claro. Pensei que tiña que falar esta tarde e que non era lóxico facer esa pregunta no lugar onde eu me atopaba esta mañán. E penso, e sigo pensando neste abrazo colectivo de monte comunal que sei que se foi salvando e transmitindo, e por iso, entre as pombas vermellas do Baixo Miño e en todo o seu legado, para min brillan moitas que brillan e seino nos vosos corazóns e nas vosas familias, con nomes que non coñecemos.
porque están aí e estaban aí e forman parte das vosas vidas e o mellor a súa historia non as coñecemos, outras sí. Eu tiven a sorte de que me contaran moitos anacos de vida, por exemplo, Concha Andrés García, da Guarda, que me recibiu na súa casa coa súa filla Darina, nunha tarde luminosa en que me acompañou Tino Vaz, onde me falou de Josefa García Segret, que se topara con ela no cárcere, faloume da fome que pasaba nos 40, de como cando Josefa saiu da cadea, bateu na súa porta e non tiñan nada que darlle, de pouco que había para repartir esa fome, da saúde delicada que ía, da sorte que tiñan coa farmacia que lles daba o que precisaban para ir pagando cando puidesen. Contoume do compromiso de María das Auroras e de como Josefa con Isaura Gómez, a muller, a viúva de Francisco Rodríguez Otero, Paquiño de Figueiró, se desprazou a Mondariz para traer os restos de Hipólito Gallego Camarero, o mestre de Forcadela, que se enterrou no Panteón das Auroras, que Isaura tamén truxera os restos do seu home. E isto viña moi a conto polo lugar onde eu me atopaba esta mañán, por iso lembrei estas cousas. Non sabían daquela nin Isaura, nin Josefa, ningunha das dúas, o que ia acontecer o Xoves Santo do 26 de marzo de 1959, cando alguén volveu polos restos dos compañeiros que ficaban en Mondariz. Os compañeiros eran o coñecido ferreiro de Caldelas, Domingo Paramos Núñez, Manuel Piñeiro Zúñiga, Manuel Pérez Besada, Fernando Rubio. Foran compañeiros no seminario de Tui, na prisión, ali presos, que se convertera en cadea, compañeiros na camioneta que os trasladou desde a cidade a Tomais Alá, do Alto do Confurco, para chegar a Mondariz, onde os mataron a alba o 4 de outubro de 1936, precisamente cando había anos que Josefa casara ese mesmo día con Hipólito. Compañeiros da fosa común onde os enterraron naquel Xoves Santo en 1959, os restos dos compañeiros de Hipólito Gallego e Francisco Rodríguez abandonaron ese lugar onde levaban soterrados xa para 23 anos en Mondariz e foron levados á igrexa de San Mauro en Pontevedra para formaren parte dos 35 caídos pontevedreses que despois dunha cerimonia relixiosa con todas as autoridades da provincia, militares, eclesiásticas e civís, incluído o director do Instituto de Ensino e do Museo de Pontevedra, Filgueira Valverde. Serían trasladados nun camión militar a Cuelgamuros para que pretendían a definitiva inhumación no Valle dos Caídos, que se inauguraría no 10º aniversario da denominada Victoria Triunfal. Caídos por Dios e por la patria, entre os que foron roubados das casas e das familias e asesinados por defenderen a legitimidade republicana, que era algo que tamén dicía esta mañán, que fora por defender unha legalidade republicana, que o que aquí ocorreu é un golpe de Estado que nunca se di, ou que poucas veces se di, só en actos como este, pero fora daqui non se di, segue sen dicirse realmente nas escolas. Eva Paramos Viñas é a neta de Domingo Paramos Núñez. Contoume que foi no inicio da década dos 60 cando a súa avoa, Juliana Riol Casado, recibiu un comunicado da Xefatura do Estado que lle comunicaba que os restos do seu home repousaban no Valle dos Caídos. Tamén soubo, porque llo contou o seu tío Espronceda, que Juliana, a súa avoa, se achegara a Mondariz e que vira o cadáver de Domingo asasinado, e que non llo deixaron traer para Caldelas. Nestes momentos, Eva Paramos e a súa familia agardan que os restos de Domingo Paramos Núñez poidan ser soterrados no Panteón en Caldelas. Fixeron as reclamacións pertinentes para podelos trasladar e esperemos que isto poida chegar a ser posible. Eva, en nome dos 68 familiares do seu avó, solicitou no Salón do Plenos do Concello de Tui o apoio para todo este proceso e logrou de toda a Corporación Municipal. Espronceda faleceu e levaba moitos anos agardando o regreso do seu pai. O outro avó de Eva, por vía materna, foi Gumersindo Rodríguez Costas, o Santaguiño, a quen se referiu
Maruxa Mallo nese libro sobre a Alameda de Tui. Panadeiro é un referente do anarcosindicalismo tudense que se refuxiara no Monte Aloia, por certo, outro lugar tamén de memoria. E ali mesmo, acorralado, foi fusilado. No cemiterio, o crego don Basilio dase conta de que aínda estaba vivo. Leva no hospital de Pontevedra e cando se estaba recuperando, morreu. Diz que foi envelenado. A súa neta sabe que nunca poderá atopar o seu corpo. E tamén Eva conta as dificultades que ten a Aurora, que herdou o nome da súa nai, a filla póstuma dun mozo de 23 anos, Manuel Pérez Besada, que non casara coa súa compañeira. Aurora, a neta, desexa reclamar o corpo do seu avó para enterralo no cemiterio de Guillarei. Ten que demostrar que o seu avó é o seu avó, que non hai papéis que o aseguren. Eva dime que o testemunho de Josefa García Segrez foi moi importante para comprender o que lle pasara á sociedade de Tui. Eva, Aurora, Espronceda sempre estarán neste abrazo colectivo. Pablo Pousa relatoume, como el ben sabía, un conto da vida da mestra, de Hipólito, de Paco e do seu mestre de Goián, José Cortés Fernández, das 3 mozas de Forcadela que raparon os seus nomes para que non nos esquezas, insistía Consuelo Álvarez, a nai de Forcadela, Carmen Ribeiro e Carmen do Quicó. Tamén me falou de Lita Martínez Estévez, casada con Gerardo Salgueiro, o bacallau, que estaba na fronte. A súa unidade pasou ao bando republicano. A ela meterona no cárcere e ali pariu a súa filla. Todas estas cousas pensabas esta mañán. E por todas estas cousas estamos aquí. Tamén por persoas como Manuel Romero, que tiña unha ferretería en Tui, a quen lle roubaron todo, como a tantas outras persoas no país, que quedaron sen nada e que as súas familias non puideron herdar. Conteille como roubaron bens e vidas. Destas cousas xa nada se fala. Son persoas que se emocionan, estas que preguntan que facemos aquí, son as mesmas persoas que se emocionan cos filmes da terrível historia nazi, que choran co diario de Ana Frank, co neno do pixama de rayas, que recoñecen a crueldade, o xenocidio, a represión. Probablemente tampouco condenen o xenocidio do pobo palestino. Son as mesmas persoas, case todas elas, que negan a violencia de xénero. Son esas persoas as que nos din que están aí, que chegan aos parlamentos e que, igual, temos que comezar a volver a repetir que non pasarán. E o respeto temos que pensar que debe ser sempre para quen defendeu o ben común e que realmente non fixeron nada máis que defender o ben común, a igualdade, a liberdade e a fraternidade. Este monumento tamén é un lugar onde poñer flores. É un lugar onde poñer flores como se poñen nas fosas comúns. E hai unha historia fermosa na fosa común do lado do fora, no coñecido cemiterio dos protestantes, no coto da Carroza e Mondariz, onde estaba o corpo mutilado de Hipólito Gallego Camarero e dos seus compañeiros. Algúnha vez que pasei polo alto do Confurco, en coche co meu pai, lembro que dixo: aquí mataron o ferreiro de Caldelas, o pai de Ferrer, de Libertad, de Aurora, de Armonía, de Verdad, de Floreal, de Progreso, de Espronceda, Domingo e Julia. Contábame moitas veces a historia deste home que lixira estes nomes tan diferentes. Ficaron para sempre gravados na miña memoria. Eu conteille que Espronceda era un poeta que escribira a Canción do Pirata. E el dicíame que non eran nomes de santos, eran nomes de ideas, que Domingo era un home de ideas, moi respetado. Cando coñecín Espronceda, conteillo e co meu abrazo ia o abrazo do meu pai. Cando coñecín, prendeuse na memoria de moitas persoas o Alto do Confurco. E así se repite en moitos textos, como se ese fose o lugar onde os mataron. E non foi así. En realidade foron asasinados en Laredo, onde estaba o vello matadouro de Mondariz, perto da Xabriña, a mañá do 4 de outubro de 1936. Ferida marcada na memoria da vila, a dos mortos do matadoiro, lembrados agora cun monumento.
eses corpos que viu Lisa Gamallo cando rematou a muiñada, os da historia que lle contaba con calidade literaria daqueles tiros que tronzaron a Luzada e que marcaron a vida do seu neto Alberto Reboreda, que me axuda a localizar a familia da muller que eleva as flores á fosa, Emilia Álvarez Sotelino, filla do mestre Emilio Álvarez Tabuas. Falo coa súa neta, Emilia, leolle a carta que Josefa lle escribe a súa avoa e a familia desde a Garda o 25 de outubro de 1946 para lle agradecer as visitas que fai ela, porque Josefa non podía porque estivera na cadea e non podía despois. E fáltame un cacho de papel. Ben, o único que quero dicir é que este monumento fala por nós, fala como falan todas as historias que temos, como as historias das mulleres que poboaron esta vila, esta cidade, as historias das mulleres como Tilia, que traballaba indo vender peixe e a Vigo andando levaba berzas e volvía con peixe, como Tilia, que viu como cando o seu home, o pai do seu fillo, quixo coñecer o neno que nacera, unha veciña soubo que de repente o neno calara porque estaba chorando e ela estaba no campo, entón alguén tiña que atender o neno para que calara. Entón a veciña evidentemente desconfiou, entón chegaron, colleron e matárono ali mesmo, a él e a 2 máis. Levaron as presas. Entón, estas historias son a razón pola que hoxe estamos aquí, porque a memoria pode desaparecer, pero a verdade non pode desaparecer nunca. E cando me preguntaron isto, eu estaba nun enterro. Entón, a min chamou a atención porque dixen, mira, ti estás hoxe aquí e comigo e imos enterrar a este amigo, a este familiar, imos facerlle unha celebración. Moitísimas persoas do 36 seguen esperando recuperar corpos, recuperar vida, recuperar memoria, xuntar a historia dunha familia do outro lado e xuntar a historia do pobo e a historia do país, a historia da República, a historia oculta, a historia que está illada, a historia arrincada dos libros de texto ou nunca incluída. Entón, esa é a verdade pola que temos que loitar, porque están aí, e temos que seguir estando atentas, porque están aí. E non podemos ir para atrás nos nosos dereitos, pola liberdade, pola fraternidade, pola igualdade, que desde moito antes de Sobredo, nesta cidade de Tui, en todo o Baixo Miño, tamén se buscou, porque había e segue habendo moitas pombas vermellas. Moitas grazas. Ben, agradecemos a Marga do Val. Nós somos quen somos, e non somos pouca cousa. Non somos minoría. Somos moitas persoas que non vemos con indiferencia o que acontece no mundo, na sociedade. Somos antifascistas. Queremos facer un chamamento a unidade de acción. As diferencias ideolóxicas, lonxe de ser un obstáculo, son unha riqueza, unha oportunidade para unir forzas e traballar da man por un proxecto común, sin caer na pretensión de que haxa en todo unanimidade. Únenos o compromiso pola loita e o bo facer. Queremos que este sexa un acto que mova os afectos, que conmova. Non queremos que se reprima máis unha vez as emocións. Queremos que este sexa un recoñecemento colectivo. Estamos aquí hoxe para celebrar o compromiso, o feito de que 2 ou máis persoas tomaran conciencia e se uniran, se organizaran, planificaran e actuaran para loitar, para defender dereitos, para conquistar logros sociais, para transformar. Co teu podo e o meu quero. Ser compañeiras, ser compañeiros, en cada rostro igualdade, dicir nós tamén, non únicamente eu, con nomes clandestinos, con relacións ocultas, con vidas paralelas. Nada do que temos existiría se non fose así.
É importante lembrar tamén que houbo resistencia ante a dictadura, intelixencia empregada de xeito colectivo, aproveitando as aptitudes de cada quen, palabras que estaban prohibidas e que